Na comarca da Barbanza, os coches incendiados que precisaron da intervención dos bombeiros duplicáronse. Nos 2 últimos anos, os equipos antiincendios de Boiro apagaron 25 vehículos que prenderan lume. A posibilidade de que o coche se nos incendie en marcha é unha preocupación que aumenta entre os galegos, segundo a Organización de Consumidores. Con todo, desde o colectivo aseguran que esta maior inquietude non supuxo un aumento de reclamacións. Datos de que en carácter estadístico máis oficial que dispoñemos a nivel internacional poñen de manifesto que os vehículos eléctricos non é que teñan problemas derivados ou que podan acabar en un incendio nunha porcentaxe maior que os vehículos de combustión. De feito, a ratio parece ser bastante inferior. A realidade é que nos últimos tempos si son quizáis estes modelos de vehículos os que están chamando máis a atención, pero quizáis polo feito da dificultade para poder poñer fin a ese lume, de poder apagar ese lume no caso de que se provoque. É a grande diferencia que se Na comarca do Barbanza, os vehículos incendiados que fixeron necesaria a intervención dos bombeiros duplicáronse. Nos 2 últimos anos, os bombeiros de Boiro apagaron 25 coches que prenderan lume, a maioría de combustión. É que neste último ano sí que notamos un incremento de incendios en vehículos nesta zona, sobre todo, nas intervencións que temos nós, pois casi se máis de duplicouse o número de intervencións con respecto a incendios en vehículos. Os eléctricos, polo de agora, é unha minoría, o resto de vehículos, pois, xa che digo, teñen por problemas de motor, problemas eléctricos. A ver, habitualmente si son coches con antigüedade, xa con varios anos de antigüedade, pero polo menos na nosa zona xa tivemos algún caso este ano con coches recén saídos do concesionario. Que hai que facer neste tipo de casos? Tentamos aminorar a velocidade, sinalizar o mesmo, retirarnos hacia o arcén, aí apagamos o vehículo e saímos do mesmo. Se nun primeiro momento vemos que o incendio é pouco, temos un extintor a man, pois con todas as precaucións do mundo intentamos apagalo, pero se sabemos que non, xa nos alexamos directamente e chamamos os servicios de emerxencia. Cun parque móvil envellecido cunha antigüidade media por riba dos 16 anos, ter a punto o mantemento pode evitar sustos.